sufrindo unhas prácticas de abuso e de estrangulamento do sector leiteiro e de todos os postos de traballo dos gandeiros e das gandeiras e de todo o tecido económico e emprego que hai arredor. Isto débese a unha política particularmente agresiva en Galicia da distribución e da industria, que se suma con un sentimento de que estamos absolutamente tamén coa indiferencia das administracións e o seu abandono. Por outra parte, decirvos que no mes de agosto o precio medio cobrado en Galicia son 28 céntimos e medio. Pero esos 28 céntimos de media, as medias tamén esconden que máis de 9.000 desas explotacións das 12.000 que temos cobraron 27 e menos cantidades aínda se temos en conta as miles de explotacións que tan nos tramos de produción inferiores, o que non quere decir que non haxa miles de empregos detrás. Realmente isto é moi difícil de entender cando un litro de leite producido en Galicia se paga 4 céntimos menos que na veciña Asturias, 5 céntimos menos que en Andalucía, menos que na media do Estado. Se vamos ao ranking das 16 comunidades, non é que esteamos no medio nin hacia arriba, non, estamos na última posición. En Galicia págase menos que en calquera outra parte do Estado español, menos 4 céntimos e medio, menos que en Francia, menos que no Reino Unido, menos que noutras partes de toda Europa. E agora, realmente é de agradecer que teñamos aquí, despois de deixar os cantos de Serea que pretenden engañarnos con falsas solucións, agora preséntase a partir de hoxe como obrigatorio un contrato no que non se garantiza para nada que o precio que se vai a poñer seña negociado e que nos vaya e que cubra os custos de produción. Levamos meses traballando nuns índices e eses índices para integrar os costes de produción. Pedimos desde hai meses que se medie de maneira que haxa unha mediación por parte da administración para que non seña ese contrato que consolide un precio marcado unilateralmente pola industria. E esa é unha demanda que nosotros lle acabamos de trasladar ao director xeral. Non se poden poñer en marcha os contratos se non hai garantía de que o precio que se recolla cobran os costes de produción, se non hai garantía de que ese precio non é unha cuestión unilateralmente imposta pola industria. Nós non podemos aceptar isto. Nós queremos preguntarlle aos nosos representantes, ao presidente da Xunta, ao ministro, se lles valería ter que firmar unhas condicións ruinosas que non lles permitira seguir co seu traballo nin ser o sustento para a súa familia, para a súa vida. Nós non podemos aceptar isto. Na reunión que tuvemos hoxe, como director xeral trasladámoslle que non se pode seguir mantendo un precio máis baixo en Galicia que en outros lugares, que hai que acabar con esta extorsión da industria da distribución, que a posta en marcha dos contratos ten que facerse con garantías de que a xente non é obrigada a firmar un precio ruinoso. Falounos de que o día 9 iba a haber unha xuntanza e que se iba a marcar eses tempos para o contrato e para poñer en marcha o como. O como solo ten un xeito, e o xeito é garantizar que poidamos vivir do noso traballo. Levan tempo falando e traballando tamén a cuestión de canto nos costa producir o leite, aínda que sea un parámetro que últimamente se parece que se esquece del. Nos, a subida que tuvemos últimamente, non podemos aceptar ninguna referencia como a que están chegando agora as explotacións de 29 céntimos ni nada parecida. Xa hai tempo que se falaba de que os costes estaban por encima de 36 céntimos. Nós temos que traballar nunha construción de precios con índices que cubran os costos de producción e nós nese camiño estaremos. Senón, continuaremos reivindicando algo que é xusto. E o xusto é poder vivir do noso traballo e manter os miles de empregos que hai no sector de maneira directa e indirecta e non seguir na vía do empobrecemento e da destrución para un sector clave para Galicia. Isto foi o que lle trasladamos. Nos ese día 9 esperamos que traballen para o sector e que traballen escoitándonos e non seguindo dilatando solucións que nos necesitamos inmediatamente. Nos non podemos esperar, e esa falta de tempo consolídase cada vez máis cando temos que afrontar todos os costes e todas as obrigas que temos de créditos e de outras cuestións nas explotacións. A súa resposta, bueno, esa colaboración que falan e que se explicita moitas veces
noticias na prensa tense que concretar noutros mecanismos. Non pedimos nada irreal, pedimos un precio similar ao que cobran os gandeiros e gandeiras noutro lugar, e pedimos un precio que cubra os custos de producción. Como se poden estar pagando cisternas por parte das industrias leiteiras galegas a 37 céntimos e manternos os pagos a nós, os gandeiros e as gandeiras, a 27 céntimos, a 26, a 28. Isto non se justifica. Non é unha cuestión de futuro. Temos moitos empregos no sector, de maneira directa e indirecta. Non é unha cuestión de futuro que poidamos crear moitos empregos. Xa os mantemos hoxe. E hai que defender os que temos hoxe e a posibilidad que temos de crear riqueza no futuro. E bueno, por parte, desde logo, do Sindicato Labrego Galego, darvos as gracias, dicirvos que non vos enganen falsos cantos de serea. O contrato pode ser unha ferramenta cando recolla precios xustos para o noso leite que nos permitan vivir. E senón, teremos que loitar con todo o que teño ao noso alcance, buscando, se podemos tamén, que todo o sector vaya unido para conseguir solucións reales e non nos deixar enganar por cantos de serea. Moitas gracias. E bueno, non sei moi ben que é o que salirá a próxima semana, pero desde alego, desde o sector, estaremos moi atentos a ver se hai esas solucións, e se non, teremos que seguir loitando con todas as ferramentas que teñan a nosa medida, porque ao final eu creo que cando loitamos por algo tan xusto e tan claro, ao final teremos que conseguir, e isto ten que cambiar dunha maneira efectiva xa.